Que tal, saudos? 5 persoas detidas por roubar cable de cobre en varios puntos da comarca de Noia. Terían roubado máis de 180 kilos de cable. Ademais, causaron unhas perdas de máis de 50.000 euros. Imos cos detalles de contado, xusto despois de ver os titulares. O polígono boirense de Espiñeira concorrerá a unha nova liña de axudas da Xunta para varias melloras, entre elas o asfaltado das zonas de estacionamento e a mellora da sinalización. Tamén queren incorporar cargadores eléctricos. A provincia da Coruña presume xa do maior plató virtual de España. Trátase do estudio inmersivo impulsado pola Deputación con fondos do Plan de Recuperación do Goberno Central, cun investimento de 9 millóns de euros. O espazo foi inaugurado esta mañá polo ministro de Transformación Digital, Óscar López. A Deputación de Pontevedra aprobou unha partida de 680.000 euros para o fomento da cultura e da lingua galega na provincia. Son cartos que estarán repartidos en diferentes liñas de axuda para financiar actividades de dinamización e para sufragar festivais musicais e de artes escénicas. Tamén inclúe os fondos para a segunda edición do circuito Máis Escénicas. A Illa de Arousa segue visibilizando o grave problema do lixo no mar. A través do programa Plancton, unhas 40 mariscadoras do municipio e 80 alumnos e alumnas do IGAFA participaron nunha limpeza de refugallos en areais insulares. Recolleron aparellos, rodas de vehículos, restos de embarcacións e, sobre todo, plásticos. Calculan que retiraron unhas 10 toneladas de lixo. E Pontevedra prepárase para o seu entroido que este ano, como non podía ser doutro xeito, chega moi marcado polo cinema. Dende o 28 de febreiro ao 8 de marzo non faltarán na programación citas clásicas como o desfile, a Noite Pirata, o concurso de murgas ou a queima do Rabachol. Os encargados do pregón nesta edición son os membros da comparsa Las Flores del Carnaval de Monteporreiro. Pois con todo isto e con moito amor neste día de San Valentín, imos comezando as novas do día. A Garda Civil de Noia detivo 5 persoas por un delito continuado de roubo de cable telefónico. A investigación iniciouse a mediados de xaneiro coa incautación dun vehículo en Testal no que os axentes atoparon 180 kilos de cable de cobre presuntamente sustraído. Tralo achado, o xulgado de instrucción número 2 de Noia abriu dilixencias que culminaron coa detención de 5 implicados. Ademais dos delitos de roubo continuado e roubo con forza, se lles atribúen delitos contra a seguridade viaria, receptación e pertenza a grupo criminal. As empresas afectadas estiman que o valor das perdas pode ascender ata os 50.000 euros entre o material roubado e os danos ocasionados. Os detidos xa pasaron a disposición xudicial. A delegada territorial da Xunta na Coruña mantivo un encontro con empresarios do polígono de Espiñeira, en Boiro. Ademais de interesarse polas demandas do colectivo, Belén do Campo tivo ocasión de visitar as obras executadas con cargo ás axudas da Consellería de Economía e Industria para mellorar os parques empresariais. Belén do Campo anunciou en Espiñeira a convocatoria dunha nova liña de axudas autonómicas para a mellora dos parques empresariais dotada con 3 millóns de euros. O Concello de Boiro volverá a concorrer con varios proxectos destinados ao asfaltado de zonas de estacionamento, mellora de sinalización e modernización coa incorporación de cargadores eléctricos e medios digitais de información. Tal un par de asfaltos aquí nos novos parkings disosorios que se acaban de crear aquí dentro do polígono, tamén a señalización viaria deste fase número 2 que necesita, e depois tamén vamos a dotar un pouquiño de modernidade a este polígono, porque realmente é unha necesidade tal como están avanzando os tempos, como é con cargadores eléctricos para que os traballadores que accedan a este polígono que xa teñen vehículos eléctricos podan cargar, e tamén unha pantalla grande no inicio, unha pantalla digital de información para persoas que accedan a este polígono teñen informados do tempo, de todas as informacións que sean convenientes, que
vai ser controlada de forma remoto dende o Concello. No encontro cos empresarios, a delegada acolleu con interese outras necesidades relativas á mellora dos accesos ao polígono para garantir a seguridade viaria. Comprometeuse a trasladalas aos correspondentes departamentos autonómicos, posto que dependen de varias consellerías. Aproveitamos tamén para recoller outras achegas e outras propostas e necesidades que se entenden que aínda hai que facer para mellorar todo o que pode ser as instalacións, sobre todo viarias a este polígono e sobre todo tamén para a seguridade, coas sendas para os traballadores ou a xente que se achegue. Un polígono onde hai moito movimento de vehículos, moito movimento tamén de camións e, polo tanto, hai que traballar en ese sentido. Nese caso, eu recollo estas achegas, as miraremos a través de dúas consellerías, porque afectan a dúas consellerías, Consellería de Economía e Industria e Consellería tamén de Infraestructuras, e trasladarles tamén que estamos para eso, para colaborar, para traballar e, sobre todo, para que os polígonos empresariais de Galicia sexan un referente a nivel de Estado. O remate da visita, Belén do Campo tivo ocasión de comprobar o resultado das actuacións executadas con cargo á convocatoria do ano pasado, coa que se procedeu á construción de beirarrúas e un sistema de cámaras de videovigilancia. A Xunta planifica a construción de vivenda pública en Ribeira. A Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras solicitou ao Goberno Central a cesión duns terreos propiedade da Sareb. Tamén o Concello está a dar pasos nesta liña coa proposta de rehabilitación de vivenda tradicional para destinala a alugueiro social. O Concello de Ribeira non recibiu notificación da Consellería de Vivenda sobre a solicitude de cesión de terreos da Sareb para a promoción de vivenda protexida. Aínda así, acollen con satisfacción esta iniciativa que xa tiñan demandado a nivel municipal para facilitar o acceso á vivenda no municipio, no que escasean as ofertas de alugueiro de longa tempada ante a proliferación do uso turístico. Recibimos como unha moi boa nova que a Consellería pretenda facer eses pisos de protección oficial no noso Concello. Tamén lle reclamaremos a información oportuna para que o Concello poida estar informado e tamén ver se podemos colaborar e sumar esforzos adicionais que permitan acadar un maior número de vivendas destinadas a esa poboación que necesita, porque a día de hoxe sabemos que en Ribeira os alugueiros son moi caros debido á falta de vivendas, de pisos disponibles para o alugueiro anual, debido a que hai moita demanda de pisos turísticos e que hai outros moitos que están baleiros pero que non se sacan ao mercado porque os propietarios ou son entidades bancarias e non os sacan porque prefiren vendelos ou porque son propietarios que teñen algún tipo de inquedanza e prefiren non sacalos a ese alugueiro anual. Ademais da cesión dos terreos da Sareb, dende o Concello exploran tamén outras vías que pasarían pola rehabilitación de vivenda tradicional en zonas degradadas, como o barrio de Bandourrío, para destinalas a alugueiro social. Que eu, como alcalde, xa estiven reunido co presidente do Instituto Galego de Vivenda e Solo, que era importante facer vivenda protexida no noso Concello para evitar que a xente moza teña que marchar por os altos prezos que están tendo as vivendas a día de hoxe, e tamén fixemos algunha proposta para rehabilitar algunhas zonas e destinar esa vivenda que é tradicional tamén ás familias de Ribeira con réxime de alugueiros asequibles para toda a poboación. E o presidente da Xunta insiste, o Goberno Central discrimina a Galicia no referente á autoestrada AP9. Alfonso Rueda fixo estas declaracións despois de coñecerse a decisión do Executivo Estatal de liberalizar a peaxe da AP7 na circunvalación de Alacante. E lembrou que, durante a campaña electoral en Galicia, o PSOE prometera a gratuidade total da AP9. Noutra zona de España, en Alicante, sí que fai o ministro Escarpuente porque di que así desafoga outra cartera con moito tráfico e ao mesmo tempo moi pouco uso. É dicir, as razóns que en Galicia se di que non, noutros sitios se di que sí. Unha mostra máis de discriminación e, en todo caso, respecto ao autopista, eu quero recordar que a promesa en campaña do Partido Socialista era facer a gratuidade total. Ahora xa ninguén se acorda deso, nos din que é impensable e ni siquiera un pequeno anaco son capaces de facelo cando están facendo en outros sitios de España. É dicir, trato absoluto, eu sempre digo o mesmo. Non queremos que nos den o que non lle dan aos demais, agora si dan aos demais a Galicia tamén teñen que dar.
A Xunta descarta polo de agora o dragado dos lombos do Ulla. Agora están completamente cheos de area, o que está afectando ao marisco. Trátase dunha proposta que veñen reclamando as confrarías da Ría de Arousa. Dende a Consellería do Mar apuntan que serán os técnicos os que se pronuncien sobre esta medida. Unha proposta que, como explicaba hoxe o patrón maior da illa, busca devolverlle ao río o seu leito inicial. Creemos, non sei, eso a mellor teria que avaliar un científico ou algún estudio que se fixera se realmente eses lodos, aqueles están rompen logo as baixadas e as subidas do río que habitualmente había. Creo que era fundamental facelo e a arena que se sacara de aí pois seguir ampliando o banco do propio río, non? Que se podía facer perfectamente, que hai zonas ali que anteriormente se había sacado a arena. Entonces creo que non habería problema onde botala e creemos que lle facilitaría moito o crecemento a ameixe e o berberecho que hai ali. Seguimos no mar porque a illa segue visibilizando o grave problema do lixo nas nosas costas. A través do proxecto Plancton, unhas 40 mariscadoras do municipio e o alumnado do IGAFA participaron nunha limpeza de refugallos en areais insulares. Recolleron aparellos, rodas de vehículos, restos de embarcacións e, sobre todo, plásticos. Calculan que retiraron unhas 10 toneladas de lixo. En tan só unha mañá de traballo na illa de Arousa retiraron 10 toneladas de lixo dun pequeno treito de costa, un dato que demostra o grave problema que sufre o noso mar pola presenza de refugallos de todo tipo. No marco do programa Plancton, na recollida desta mañá participaron 80 alumnos e alumnas do IGAFA, o Instituto Galego de Formación en Agricultura, unhas 40 mariscadoras e persoal da confraría. É fundamental para deixar o medio natural para que podamos disfrutalo todos. É dicir, isto non debería de estar aí, pero hai que sacalo. É de agradecer ao programa Plancton que poidamos facer esta labor porque pon os medios para poder sacar isto das nosas playas, e despois a colaboración dos nosos vixiantes, dos chavales do IGAFA e das nosas mariscadoras, non? Que tamén estou traballando todos arreos aquí e fixemos un traballo moi grande. Entre os refugallos retirados do mar atopamos de todo un pouco, moito material derivado da actividade pesqueira, rodas de vehículos e plásticos de todo tipo e tamaños, pero o que máis preocupa é o que a simple vista non se ve, os microplásticos que tamén están presentes no organismo do marisco da zona, ou comelo por accidente. Isto pode afectar porque o marisco tamén se alimenta e pode ir ao microplástico para a comida dos bivalvos. Ela e o resto de mariscadoras da zona participaron esta mañá na retirada de lixo dun xeito moi activo. Bueno, hubo bastante que retirar, aparellos, había embarcacións, rodas e plástico sobre todo. Sí, bastante. Eu vivo aquí ao lado e estou recollendo sempre plásticos, pero cantidades increíbles. Ás veces bótome toda unha tarde recollendo plástico. Esta recollida de lixo forma parte do proxecto Plancton que impulsa a Fundación. Ten un conxunto de actividades multidisciplinar, facémolo co sector pesqueiro e tamén co outros colectivos, pero o sector pesqueiro é o protagonista. Hacemos moitas actividades, pero é verdade que a recollida de lixos mariños, de basuras mariñas, ten unha importancia capital. Esta é unha máis das limpezas que hemos feito, en concreto esta na illa de Arousa. Un programa que ademais busca visibilizar e concienciar sobre esta problemática coa implicación de diferentes actores sociais. En estos 4 anos e pico que levamos de proxecto, levamos organizado actividades nas que participan miles de persoas, clubs deportivos, mergulladores, pescadores, mariscadoras, estudantes. A verdade que é un placer que tantos colectivos diferentes se sumen para a solución dun problema común. Logo da xornada desta mañá, pro mes de marzo, está prevista unha limpeza de fondos mariños na contorna do Illote Areoso. O Concello de Poio desenvolverá en breve un plan de mantemento das zonas e sendas de tránsito na illa de Tambo. Así o trasladou o alcalde á Comisión Mixta da illa que se reuniu esta semana por sexta vez. Ángel Moldes tamén explicou que nos seus plans figuran a revisión dos eucaliptos con risco de caída e a realización de traballos de roza. Accións todas elas dirixidas a poñer a punto a illa e garantir a seguridade. Ademais, Moldes explicou que neste momento está aberto o período de alegacións ao plan de emerxencia
emerxencias de Tambo, un documento que xa foi aprobado inicialmente en pleno. Segundo os técnicos, podería estar aprobado definitivamente antes da Semana Santa, coincidindo co inicio do período de visitas da illa. De feito, na última sesión da Mesa de Turismo de Poio, un representante dos guías turísticos profesionais incidiu sobre a necesidade de dispoñer dun protocolo de actuación e un plan de actuación na illa en caso de emerxencia. Con respecto aos avances do plan de uso senil, Molde sinalou que nestes momentos os técnicos están analizando as achegas que os membros da Comisión de Seguimento de Tambo fixeron o documento unificado dos dous proxectos que priorizan ao máximo respecto á natureza, conservación, protección e historia da illa. Cambiamos de asunto. 24 desempregados formáronse nas últimas semanas nun obradoiro de caixeiros e repoñedores impulsado pola Mancomunidade do Salnés. Trátase dunha acción formativa que forma parte do Plan Integrado de Emprego do organismo comarcal. O curso, que acada xa a súa sexta edición, foi clausurado hoxe en Ribadumia. O trato co cliente e a logística que implica traballar nun supermercado foron os eixos deste obradoiro de emprego impulsado pola Mancomunidade do Salnés. 24 mozos e mozas desempregados formáronse estes días nesta acción formativa de caixeiros e repoñedores, un sector cunha alta demanda de traballadores. Moitas persoas queren seguir formándose e queren seguir collendo aptitudes para poder ter emprego nunha palabra, porque ao final é o fin de que busca a xente, non? Entonces, si notamos de que indudablemente isto lles pode un poquinho axudar, e logo coas prácticas conseguintes que van a facer despois deste curso, pois indudablemente eles móstranse para que as empresas indudablemente que teñen necesidade de persoal pois podan contratalos. De aí a importancia das aptitudes persoais a hora de aprender a tratar co cliente. Indudablemente en este tipo de cursos sempre intentas, sobre todo, potenciar as habilidades que les poidan desarrollar, a asertividade, a empatía, o trato co cliente, a escoita activa, ¿no? Que pensamos que son os temas importantes que se deben desenvolver para unha boa atención ao público. A parte teórica de 50 horas impartida na Casa da Cultura de Ribadumia xa contou cunha simulación práctica. Agora farán 80 horas de prácticas reais en supermercados. La semana que viene comenzarán prácticas en distintas empresas de distribución alimentaria de la comarca. Estamos en contacto y firmando convenios de colaboración con Vegalsa, con Freud, con Alcampo, con Lidl, con entidades de alimentación, un poco para que puedan poner en práctica todos los conocimientos y todas las habilidades adquiridas en este curso. La inserción es alta, la necesidad de perfiles es alta. O alumnado que participou nesta acción formativa, que acadou xa a súa sexta edición, amósase satisfeito coa aprendizaxe. En este curso estuvimos aprendiendo cómo tratar con los clientes. Estuvimos también haciendo muchísimas exposiciones para saber trabajar en grupo, cómo tratar diferentes situaciones que se pueden presentar en un supermercado, para solucionar problemas, y pues la verdad yo lo valoro bastante bien porque el día de hoy se presentan muchísimos problemas y pues está bien, ¿no?, tener herramientas para poder solucionarlos. Neste curso rexistráronse 50 solicitudes, das que 24 finalmente obtiveron praza. Algo semellante aconteceu tamén na selección do alumnado que formará parte do novo curso de carnicería que a Mancomunidade está organizando para arrancar no mes de maio. E saiban tamén que o Partido Socialista de Rianxo denuncia as deficiencias que presenta o pabillón municipal con filtracións de auga a pesar da recente sustitución da cuberta hai ano e medio. O seu voceiro, Óscar Rial, insta ao goberno local a exixir responsabilidades á empresa xudicataria, posto que o Concello xa leva asumido un sobrecusto de máis de 10.000 euros. O alcalde, Julián Bustelo, indicou que están a traballar para resolver as deficiencias detectadas pouco despois de rematar as obras. O obxectivo é minimizar as molestias e garantir a seguridade dos usuarios do pabillón, posto que os días de chuvia as instalacións están impracticables. Segundo os socialistas, son tan só parches temporais que non solucionan o problema a medio ou longo prazo e critican que o Concello teña recepcionado unha obra mal executada. Bueno, e a volta da publicidade falamos da programación do Entroido en Pontevedra e en Outes.
Seguimos aquí nas novas en Canal Rías Baixas. A provincia da Coruña presume xa do maior plató virtual de España. Trátase do Coruña Estudio Inmersivo impulsado pola Deputación con fondos do Plan de Recuperación do Goberno Central cun investimento de 9 millóns de euros. O espazo foi inaugurado esta mañá polo ministro de Transformación Digital, Óscar López, e o presidente da Deputación, Valentín González Formoso. Galicia, e máis concretamente a Coruña, é xa un referente no sector audiovisual a nivel nacional e internacional, coa inauguración do Coruña Estudio Inmersivo, o maior plató virtual de España. O espazo, situado nas antigas instalacións da fábrica de armas da cidade herculina, foi inaugurado esta mañá coa presenza de diferentes autoridades, entre as que se atopaba o ministro de Transformación Digital, Óscar López. A posta en marcha das novas instalacións foi posible grazas á implicación e colaboración de moitos actores, tanto entes públicos como privados, como sinalou o presidente do Clúster do Audiovisual de Galicia, Alfonso Blanco. Segundo el, con este novo estudio, do que se carecía ata de agora, Galicia poderá seguir estando á vanguarda en produción de produtos audiovisuais de calidade. Teníamos una carencia, con lo cual hoy aquí este CEI, este Coruña Estudio Inmersivo, viene a dar ese primer paso de esa especie de fallo del sistema, ¿no? de conseguir hacernos todavía más competitivos de lo que ya éramos, aún teniendo esas carencias estructurales, ¿no? O espazo tamén é unha aposta da Deputación da Coruña, que dende un primeiro momento se implicou no proxecto, ao entender da importancia crecente da industria audiovisual. E a nosa idea ao final é facilitar un sector que quere soñar, que quere darlle oportunidade aos creadores galegos e galegas de poder expoñer o seu traballo no mundo, nas novas plataformas digitais, que nos vai a permitir que os galegos e galegas podamos ser galegos e galegas nun sector tan competitivo, tan tecnolóxico, sin necesidade de marcharnos do noso país. Pero ademais da implicación do organismo provincial cun aporte de preto dos 3 millóns de euros, a construción do CEI foi posible grazas á axuda do Goberno Central, que destinou 5 millóns de euros a través dos fondos do Plan de Recuperación. Decía antes el representante del sector audiovisual gallego que en efecto en Galicia hay un sector audiovisual potente, y es verdad, siempre ha habido talento, siempre ha habido creatividad en Galicia. Por encima de lo que representa Galicia, es verdad, en términos de población o en términos económicos. El sector audiovisual gallego siempre ha sido un referente. Lo es también el sector español. Lo que pasa es que ahora, además de ese talento, hay una apuesta detrás, hay inversión detrás. O edificio en cuestión, de máis de 2.000 metros cadrados de superficie, está dotado, ademais de outros servizos, dun plató virtual de última xeración, que permite xerar contidos inmersivos de ficción, realidade virtual e aumentada, aplicables a distintos ámbitos do audiovisual, como é o caso do cine, a televisión, a publicidade e os videoxogos. E a Deputación de Pontevedra aproba unha partida de 680.000 euros pro fomento da cultura da lingua galegas na provincia. Son cartos que estarán repartidos en diferentes liñas de axuda para financiar actividades de dinamización e para sufragar festivais musicais e de artes escénicas. Tamén inclúe os fondos para a segunda edición do Circuito Máis Escénicas. A Deputación de Pontevedra pon en marcha 4 novas liñas de axudas para fomentar a cultura e a lingua galegas. Este obxectivo destina un total de 680.000 euros. A contía máis elevada, ata 340.000 euros, irán dirixidos a apoiar as entidades sen fins de lucro para que desenvolvan festivais musicais e de artes escénicas e audiovisuais. A primeira das liñas conta cun orzamento de 170.000 euros. O ano pasado apoiou a celebración de 14 festivais organizados en 9 concellos. No ano 2024 beneficiáronse 14 festivais organizados en 9 concellos. Trátanse de festivais que teñen que ter unha duración mínima de 2 xornadas e 8 grupos, cun mínimo de 4 grupos galegos que interpreten obras en galego ou de autoría galega, entre outros requisitos que conten cun mínimo de 4 edicións consecutivas celebrándose nos últimos 4 anos. No relativo á liña para festivais ou certames cinematográficos dotada de 170.000 euros, o ano pasado apoiáronse iniciativas como Playdoc, Cans ou Novos Cinemas ou o Curtas Festival do Imaginario. Desenvolvan festivais audiovisuais na provincia, tamén con acento na produción galega. É o que pretendemos con esta liña de axudas, con esta iniciativa, é apoiar a organización de festivais ou certames cinematográficos que dediquen especial atención
á programación e difusión do cine galego. A Xunta de Goberno da Deputación deu tamén luz verde á segunda edición do circuito Máis Escénicas. Dotado con 195.000 euros, busca apoiar a programación de espectáculos de danza e teatro en galego nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Con esta iniciativa poñemos a disposición dos concellos un catálogo de espectáculos de artes escénicas de compañías e artistas da provincia e tamén do resto de Galicia, de danza e teatro. O circuito estreouse no ano 2024 con grande éxito, e así o mostrou o sector despois de estar chamando ás portas desta casa durante máis de 15 anos, e programáronse máis de 300 espectáculos en 49 concellos. Finalmente, os 150.000 euros restantes destinaránse aos concellos de menos de 50.000 habitantes para apoialos no impulso de actividades de dinamización do galego. E falando da nosa lingua, Queremos Galego Barbanza anima a veciñanza a sumarse á manifestación en defensa do idioma que terá lugar o día 23 deste mes en Santiago. Baixo o lema Lingua Vital Xa, reivindicarán a necesidade de dar cumprimento ao plan de normalización lingüística. En estado crítico, así ven os membros da plataforma Queremos Galego o estado da lingua, cunha tendencia á perda de falantes non só nos ámbitos urbanos, senón tamén no medio rural. Daí a necesidade de artellar medidas como as que reivindicarán na manifestación do próximo día 23, a que tamén se sumará o Barbanza. Os novos datos poñen en evidencia o estado de emerxencia lingüística do galego con niveis de descoñecemento e emprego inéditos na historia da lingua. Son o resultado do predominio e da hexemonía do castelán intensificada nos últimos 15 anos co aumento da exclusión do idioma propio de Galiza da oferta en todos os ámbitos, nomeadamente o ensino, mais tamén o lecer infantil e xuvenil, administración, xustiza, televisión e audiovisual, ou nas actividades comerciais e económicas. Así, o vimos denunciando de hai anos. Ademais dun calendario de acción ata 2027 para executar o Plan Xeral de Normalización Lingüística, a plataforma propón unha serie de medidas urxentes para fomentar o uso do galego a través de 4 ámbitos fundamentais: o ensino, as actividades comerciais e económicas, a cultura e o lecer e a administración pública. Elaboración por parte da Xunta de Galiza, Estado e entidades locais coa participación de entidades sociais dun calendario de acción, aí era onde estaba borrado, 2025-2027 para a aplicación e actualización de todas as medidas deste plan, cos recursos necesarios, humanos, técnicos, económicos, para leválo a cabo. Este calendario contemplará a avaliación dos resultados das medidas unha vez aplicadas e as correccións que foren precisas. Pontevedra prepárase para o seu entroido que este ano, como non podía ser doutro xeito, chega moi marcado polo cinema. Dende o 28 deste mes de febreiro, 8 de marzo, non faltarán na programación citas clásicas como o desfile, a Noite Pirata, o concurso de murgas ou, por suposto, a queima do Rabachol. Os encargados do pregón nesta edición son os membros da comparsa Las Flores del Carnaval de Monteporreiro. O 28 de febreiro desátase a tolería polo entroido en Pontevedra. Ata o 8 de marzo a cidade enchase de propostas con citas clásicas e imperdibles, como a recepción a Urco, o desfile, o velorio do Loro Rabachol, a Noite Pirata, o concurso de murgas ou a mostra da parodia. Manifestar o meu agradecemento a todas as persoas que traballan durante todo o ano, non, para a celebración deste antroido que humildemente creo que é o mellor antroido urbano de todo Galiza, non? Sobre todo, agardamos moitísima participación de pontevedreses e pontevedresas, de grupos, de comparsas, que este ano temos garantido que verán máis que nunca. Este ano os encargados de dar o tiro de saída serán os membros da comparsa Las Flores del Carnaval do barrio de Monteporreiro. Farano coa lectura do pregón o venres 28 na Praza da Ferraría. O noso agradecemento ao Concello por pensar na comparsa para dar o pregón, porque, bueno, consideramos que é un xeito de visibilizar
todo o traballo que hai detrás dunha comparsa, de xente que perde do seu tempo para disfrutar eles do carnaval e facer disfrutar os demais. En canto a imaxe do Entroido pontevedrés este ano, como non podía ser de outro xeito, chega moi marcada polo cinema. Non haberá un só cartel, senón que serán 10 os seleccionados. Todos eles son revisións de cartéis de películas máis que recoñecibles realizadas polo alumnado do Garaxe Hermético e que teñen un protagonista indiscutible, o Loro Rabachol. Elixir o cartel, traballar nunha integración do Loro Rabachol, tamén dos premios Feroz nunha soa imaxe, ao mesmo tempo respetando a versión original do deseño, levándonos a estos resultados que temos detrás e os que temos nas mesas tamén, que son os elexidos. No eido máis cultural aparecen as 13ª xornadas sobre o Entroido de Galiza no Teatro Principal, que se desenvolverán os días 14 e 15 de marzo. Doutra banda, figuran as xornadas gastronómicas, realizadas en colaboración co Centro Comercial Urbano Zona Monumental, onde distintos establecementos hostaleiros ofrecerán degustacións e menús típicos de Entroido durante as vindeiras datas. Eute celebrará o Entroido coa súa cita máis tradicional. O enterro da sardiña congregará os veciños o mércores de cinza na Praza de Galicia. Celebrarase tamén o concurso de disfraces que repartirá preto de 3.000 euros en premios. O día grande de Entroido en Oute será o mércores 5 de marzo, co concurso de disfraces que dará comezo ás 5 da tarde na Praza de Galicia. Este ano repartiránse preto de 3.000 euros en premios, adaptando as bases e os criterios de avaliación. Partimos ata 2.970 euros en premios nas diferentes categorías. Quero especificar que este ano fixemos unha revisión e unha modificación un pouco grande das bases polas que se rise o concurso do Entroido para, primeiro, que haxa un pouco máis de premios nas categorías de grupos e comparsas e, segundo, asustar os criterios de avaliación ao que realmente a xente valora destes espectáculos. Non viñanse arrastrando de moitos anos atrás unha serie de criterios que non se asustaban realmente ao que se suele valorar das comparsas e agora intentamos justamente que os resultados e as valoracións dos xurados se asusten máis ao sentir maioritario dos asistentes do concurso. O remate, os outenses despedirán as celebracións co tradicional enterro da sardiña e unha chocolatada. Ao remate do concurso, despois do desfile, entrarase a sardiña que tiña de alcume o pipión e nada. Unha vez rematado o desfile, farase a entrega dos premios e celebrarase unha chocolatada para desfrute de todos os asistentes do enterro da sardiña. A cita para os máis cativos será o sábado día 1, cunha gran festa infantil no pabillón. Haberá xogos, obradoiros e a actuación do grupo Animarte. Pois así marchamos, señores. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos o luns. Pasen boa fin de semana.